Challenger 2. Desacoplamento. O que? Non, non! Cooper! 3. Cooper, que é o que faz? A terceira lei de Newton. Hai que deixar algo atrás. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas, benvidos a un novo Baleiro Perfecto. Unha historia, unha dimensión aparte, un falangullo onde as cousas que non parecen reais volvense irreais e as cousas que parecen posíveis tamén se volven imposíveis. É un pouco unha historia que non acaba, que non remata, porque estamos, efectivamente, nunha especie de dimensión temporal onde todo pode suceder e ao mesmo tempo non. Un pouco isto de Schrödinger, non parece? Pero isto é certo, porque no anterior programa dixemos que este era o programa número 7 ou era o número 8 ou non sei que carallo, pero en realidade non o era e agora sí que o é. Este é o programa número 7 do Baleiro Perfecto. Xa levamos 7 capítulos, co cal podemos dicir que estamos xa dentro da normalización, é dicir, estamos xa como... temos unha constancia, non, no tempo. Xa pasamos o número 7, que é sempre un número así un pouco máxico, e seguimos vivos e seguimos vivas, e iso é de celebrar. Este xa sabedes que un podcast de A que cheira papá, e como tal vou presentar xa aquí a gran equipa. Antes diso, recordarvos ou lembrarvos que nos podedes escoitar en iVoox, en Spotify, en iTunes, supoño de Google Podcast, porque isto é automático, e tamén no YouTube. Podedes deixar comentarios, podedes facer ese tipo de cousas que tanto nos prestan, sobre todo para compartir opinións, e feedback, que tan boa palabra creou o inglés. Fora diso, agora sí, a equipa aquí completa como sempre. Empezamos presentando a esa lectora de galego na Universidade de Salamanca, unha das persoas que máis coñecemento ten nesa cabeza que coñezo eu, dos que coñezo eu, que é Alba Rozas, compañeira. Hola. Que Hola. tal, como andades? Desde la linxa, eu sempre movéndome tamén. Dende la LIN esta vez, entón. Non Dende la fuxemos lin desa. esta vez. Quedan Bueno. exames nada máis. Un centro discutido de Galicia, non? Como que hai xente que considera o centro, pero non é... Sí, depende de quen lle preguntes. Non falamos Por dos exemplo, mapas nos de alcaldes. decisión. Se che pregunto a ti, que pasa? Eu creo que non, eu creo que é unha estrategia comercial que está ben traída como Pero ben estrategia traída, comercial. Temos tamén por aí o compañeiro, o boss, a Guillermo Rodicio, amigo. Que tal, Carlos? Boa tarde. Que tal? Ti, la LIN centro ou non centro? Non creo, ti és home que de mapas, non? Eu non digo nada porque todo o que diga poderá ser usado na miña contra hoxe. É certo, probablemente. Temos tamén, por suposto, por aí a Pablo Pesado, compañeiro dende Cataluña, falando. Dende Cataluña, sí, hoxe non estou no verdadeiro centro de Galiza, que é evidentemente Ferrol. O que acontece é que a proxección de Mercator difumina isto, pero Ferrol centro, claramente. Igual se tes en conta a plataforma continental, sí que é Ferrol, Igual se Dale contamos tempo. emigrados galegos atoparíamos unha chea en Barcelona, cuidado co tema da habitación. Sí, sorprenderíamos. O galego é unha das linguas máis faladas en Barcelona, non sei se a cuarta, Algo linga, non? A por aí. terceira ou por aí, sí. Temos tamén a Darío MJ, compañeiro. Hola, que tal? Boas tardes. Eu creo que o centro de Galicia non é Lalín, senón Silleda, que é o concello rival de Lalín. A ver, aquí Silleda. a discusión ia, eu creo que na Golada que se propuxera tamén un centro, ou en Bermés, que é unha das parroquias de Lalín. Pero se yo non escoitara nunca, a min válenme, a min valen. Eu creo que o centro é como na política, é un concepto que realmente non existe co que nos enganan, entón a min válenme. Bueno,
De acordo, podemos deixalo aí. De todas formas, Alba, tes que invitarnos, a festa do cocido. Gravar o baleiro perfecto na festa do cocido. Temos que facer un baleiro perfecto sobre a festa do cocido e facelo en directo, dende ali, en plan. Pois, cando que irades? Non, iso queda dito. Este ano fíxose, creo que o 16 de maio, que eu non estaba. Pero a ver se para o ano se volve a facer, ou cando se poida volver a facer, para... bueno, pola situación que estamos vivindo. Non sei. Exactamente. Eu creo que estamos Pero aí. Eu creo que... Este verán malo será que non consigamos. Incluso algún baleiro, isto só aviso, só deixo a modo premonitorio. Algún baleiro farase en persoa. Eu encargareime disto, de sacar os medios e os cartos para que isto sexa posible, porque merecemos un baleiro perfecto, mesmo con público, incluso non moi numeroso mellor, pero un público, ao fin ao contas, non? O Inditex dos podcast, Exactamente, non rompendo a cuarta parede. Pois nada, baleiro perfecto, efectivamente. Podcast da que cheiraba pasa, sabemos, e estamos aquí para falarvos, bueno, un pouco xa sabedes que isto é monográfico, vou presentar un pouco máis por o tema que ao mellor chega xente que non nos coñece isto. Xa sabedes que cada programa é monográfico, cada programa falamos dunha historia e normalmente alternamos ciencia ficción con fantasía. Hoxe toca, como ben sabedes, ou como ben contades, ciencia ficción. E o tema, antes de darvos un título, como sempre, antes de definir esa historia, imos escoitar unha pequena cita. Deckard, tes tan mala cara como a pelica esa que deixaches na rúa. Vou para casa. Tiñas que aprender del, Gaff. Este fulano ha hecho o mesmo ca un matadoiro andante. Quedanche 4. Veña, Gaff, vamos. 3. Quedan 3. Son 4. Ainda queda a que descubriches na Tyrell Corporation. Rachel desapareceu e evaporouse, nin sabía que era replicante, non sei que era un implante, dixo Tyrell. Veña, Gaff, bebe tamén por min, meu. Pois o tema hoxe vai ser detectives na ciencia ficción. Non detectives na ficción, senón na ciencia ficción, que isto é interesante e tamén un petisco, porque non de fantasía. Xa que pensábamos, creo que chegamos a debatir, non? Se dividir este ciencia ficción e fantasía, eu creo que como na fantasía non hai moitos, non? É máis un tema mellor de ciencia ficción ou tal, pois decidimos meterlos aquí no mesmo saco, pero sobre todo centrándonos nos primeiros, na ciencia ficción. Antes, como sempre, antes de definir a historia aí brutalmente, poñernos un pouco xa máis densos, non? Que somos moi daqui de café para cafeteiros, imos falar primeiro das nosas primeiras veces cos detectives, a nosa experiencia personal cos detectives na ciencia ficción, ou incluso eu aquí abro a man e deixo que a xente fale incluso dos detectives puramente, porque eu creo que hai un pouco de ciencia ficción en case todas as historias de detectives, porque sempre moitas desas historias acaban por inventar algo para que todo funcione, porque senón hai certas licencias. Sexa como for, empezamos, como sempre, falando con Alba para que nos conte pois un pouquiño esa primeira vez que descubrí os detectives, esa na ciencia ficción ou sexa na historia normal ou que queira, bueno, un pouquiño, ela xa me entende. Pois mirade, eu a miña primeira experiencia con detectives sendo ben pequena, había uns dibuixos que me encantaban que eran os de Boogie Boogie, que a canción era Boogie Boogie, el más cachondo y chuleta de los detectives. Era, creo que unha oruga ou un gusano, non sabía. Hostia. Unha oruga, creo que era unha oruga. E despois o Inspector Gadget, por suposto. Esas foron as... Porque aparte, eses dibuixos encantaban. Eran os que vías na dúas ao mediodía. Esas foron as primeiras experiencias con detectives. Probablemente o Inspector Gadget sexa a idea de detective na ciencia ficción, non? Podemos colocalo de paradigma. Eu creo que sí. O divertido do Inspector Gadget é que non resolvía el os casos. No, era toda unha trama de explotación infantil, sabes? Como con Oro Mouri. Dios, non me arruinedes a infancia. Eu desearía ter a sorte que tiña o Inspector Gadget, a verdade. É verdade, todo dependía un pouco dun fío, non? De sorte aí aleatorio sobre a vida. De chiripa, todo. Pois a verdade que sí. Alba, non sei se querías engadir algo ou sobre esta historia ou... Non, simplemente... Pero son as imaxes que teño gravadas. Sí. No, eu creo que é compartido, eu creo que neste caso é compartido por todos ou máis ou menos de algún xeito, creo que todos estamos por aí. Pois nada, Guillermo, comenta a ti tamén a túa movida. A miña primeira experiencia con detectives é
a miña primeira experiencia con non detectives tamén, porque aquí na Coruña unha vez iba volvendo eu de noite de festa, o sea, miña de festa, estaba de festa na casa duns amigos cando se podía ir de festa, e un tipo sacou unha navalla e me atracou. Me quitoume o móvil e a carteira, e andando un pouco máis adiante, pois avisei a un tipo que me atopei en plan, ten cuidado, que aí atrás hai un tipo que me quitou o móvil e a carteira. E como bo samaritano, este rapaz pois dixo, tío, no, espera, vamos a chamar a policía e tal. E chamamos ao policía e efectivamente chegou a policía, preguntounos que pasara, eu nada, expliquei tal, mira, un tipo aí atrás, non sei canto, tal. E meteronme nun coche de policía. E eu pensei, nada, que, sabes, que me levarían para casa, eles se porían a resolver o asunto e xa está, sabes, que entraría a figura do detective que nós todos imaginamos. Claro. Pero en realidade non, o sea, en realidade como que me tiveron dando voltas por unha mazá, chegado a un punto, había un señor nunha esquina e dixeron, era ese o tipo que te quitou a carteira? Sí. Sabes, fixen eu de detective, sabes? Sí, foi ese señor o que me quitou a carteira. Levaronme para a comisaría, despois de que dixeronme que o detiveran, e me deron o móvil e a carteira, e me lo mandou para casa, me preguntaron se quería presentar denuncia, e se acabou aí. O sea, foi toda unha cousa increíblemente aséptica na que ninguén... Sí, pero ninguén era protagonista, nin nada, non había investigación, nin resolución, nada. Todo un do it yourself, Sí, o sea, todo aquí en Galicia facemos todo nós todo o tempo, sabes? Non hai... Buffet libre, non? Buffet libre de investigación. Ese, sí, pois veña, vai para a comisaría. Gústame. Sí, monte o seu propio caso. Totalmente. Pablo Pesado, compañeiro, ti que? Como vai aí por Ferrol? Por Ferrol hai maleantes que necesitan ser investigados. Hai bastante, sí. Igual, agora sí pensando, pode que a miña afición polos detectives veña de aí, de ter nacido en Ferrol, que é como a cidade máis negra de todas, non? Pero é a verdade que entrei no mundo dos detectives case pola fonte, que é por Conan Doyle. Tiveron unha enfermidade así moi longa, nada moi grave realmente, non hubo drama, creo que foi unha amigdalite. A cousa é que me marcaran a obra completa non, a obra completa non, Sherlock Holmes completo. E nada, estive no papando cunha febre así un pouco delirante e debeume de quedar moi fondo que me obsesionei. E os seguintes anos eu ia á escola con todo tipo de aparataxes que a mí me parecían detectivescas, non? Pois levaba unha brúxula, levaba unha especie de campá que vendían en Imaginarium cun gatillo, cun disparador para escoitar cousas que estaban lonxe, non? Tiña un montón de aparellos do tipo unha navalla tamén, pero destas sen fío, evidentemente, pois con ferramentas, non? E nada, calquera cousa que a mí me lembrase o Inspector Gadget, eu levaba en riba. E isto non creaba moita popularidade na escola, a verdade, pero bueno. Esa foi a miña experiencia. Darío, ti que atrapando tamén criminais en Coruña ou nada? Bueno, atrapando non, pero sí que o tema dos espías e tal gustaba bastante, que teñen un pouco así un componente detectivesco, pero sí que un pouco como Alba, os miños primeiras influencias así, primeira vez que así crieme cun detective foi con un Inspector Gadget tamén, do que eu son bastante fan, Detective Conan, cando botaba no Xabarín Club, e logo tamén unha serie que como un pouco como Pablo, porque de Sherlock Holmes, pero ten a curiosidade de que era de Miyazaki. Era unha serie animada que era un pouco así, non era anime, pero sí que era unha serie de dibuxos animados, non sei se para nenos, pero sí, era bastante interesante porque era un pouco, pois, como Inspector Gadget, pero Inspector Gadget non, Sherlock Holmes, pero así con todas as historias, pois, típicas, non, das novelas de Conan Doyle. Joder, falaches de Miyazaki e eu pensaba que falabas do Dark Souls, como facendo unha serie infantil, que tolo. Sí, non, a ver, era Miyazaki, decateime despois que era Miyazaki o que facía a serie, pero a serie no seu momento sí que papeina inteira e gustábame moito cando era pequeno, a verdade. É unha serie entretida, porque está en Amazon Prime, ou estaba, e dixen, vou ver un capítulo a ver como embelleceu esta serie e tal, e non embelleceu nada mal, todo hai que dicilo. Pois eu, falabas de Detective Conan, pois vou fiar xa directamente por aí, porque é verdade que creo que o primeiro contacto de detectives que tiven, bueno, o primeiro contacto sería Tintín, o mellor, non? Que era xornalista, pero eu creo que facía moito detective ou de labores detectivescas, pero sí que entrando o mellor na ciencia ficción e deixando de lado Hergé,
pois entraba xa Detective Conan, non? Que é unha clara serie de ciencia ficción polo tema de que ele, bueno, encollido ou, como se diría, rejuvenecido ou como que iramos dicir. Sí. E aí estaba o Detective Conan, claro, que resolvía casos, e aí aprendín o valor da intriga, do suspense, porque non había nada, porque houve un momento no Xabarín que estaban mal os episodios, é dicir, normalmente os episodios de Detective Conan sucedían en 2 episodios. Perdón, o sea, as historias de Detective Conan eran 2 episodios. Un de introducción tal, no, e outro de no desenlace, non? Partían aí un pouco, non sei se vos dades conta, pero máis ou menos era así. Que pasaba? Que claro, se tiña... O Xabarín Club emitía 2 episodios, pero non sei que pasou co momento en que se jodeu e os 2 que iban seguidos non iban seguidos, senón que o primeiro era o final do día anterior e o segundo era como o novo e quedaba sen responder outro día seguinte. E eu estaba super frustrado por esa historia, porque eu quería, a min gustábame ver acabar as historias no mesmo día. Entón aprendín aí o valor da serie como fenómeno de que tes que esperar unhas horas polo menos ou un día para ver como acaba, e 2 este tema de suspense de que non hai respostas a veces no mesmo día. Pero parecíame como moi mal feito iso de deixarme sen respostas 24 horas, polo menos. Camel nos beizos. Sí, totalmente. Ademais, logo xa non me meto de que realmente cos anos, incluso xa daquela xa me parecía bastante turbia a serie. Non turbia de que estivese mal ou non, senón que me parecía super adulta. Eu que era un neno, era como medio consciente de dicir, esta serie como que po maiores, non? Porque aquí hai cousas un pouco malas, non? De asasinatos duros, violencia explícita e tal, pero non dicía nada pouco nada, non fora a ser que os meus pais pois tamén se desen conta de que máis que debuxos, pois eran debuxos para adultos, non? Que ao mellor aquí sempre foi un concepto en España que a xente tardou moito en darse de conta, non? De que os debuxos todos eran para nenos, e ata South Park, que se fixo moi famoso, incluso os Simpson eran considerados un produto infantil durante moito tempo, pois non todos os debuxos evidentemente eran para nenos, non? Que con as cousas aí quedaron pendentes de materias de pais e nais durante boa parte da nosa infancia. Pero sí, vaya. Estaban cativos de 6 anos vendo Evangelion aí, non digo máis. É que estábamos vendo Evangelion, é que vimos Evangelion na tele, o sea, isto, cuidado con isto, que ten tela. Bueno, pois dito isto, non? Xa falando das nosas experiencias, vou facer o de sempre, vou poñer aquí o primeiro corte para dar paso, bueno, pois máis ben, a definir esta movida. E a historia é simple, hoxe falamos de detectives na ciencia ficción, e eu creo que, como sempre, o tema sería principal, ideal, falar do que ven sendo bueno, estás me escuitando teclear porque o tiña aberto, pero pecheino porque son normal, que é o típico, é falar de detectives como termo, non? Aquí, seguindo o que tiña buscado no Drive, poñíame que era un termo para nós, inglés, que viña do latín, pero claro, se un termo inglés non ven do latín, non entendo moi ben a que quería decir, pero vaya, que era de detectus e unía quitar e cubrir, é dicir, quitar a cuberta, é dicir, descubrir algo, non? Quitarlle un pouco o misterio, o que ven sendo a palabra detective. Evidentemente, eu creo que a día de hoxe todos coñecemos ou sabemos o que é un detective. Aquela persoa que, de algún xeito, pois intenta arroxar luz sobre un misterio, sobre un suceso, sobre un incidente, sobre un crime, etc. Creo que ata aquí todos estamos de acordo e non hai demasiada problemática, non? Como facemos aquí os nosos debates. Logo, si é certo que eu creo que isto é unha distinción interesante, ou polo menos na que logo mellor podemos afondar, non? Pero é a idea do detective privado, aquel que investiga pola súa conta ou é contratado por un terceiro para investigar un crime, e o detective da policía. É dicir, aquí isto, creo que aquí houve durante moitos anos na serie en Hollywood, non, nas películas que herdamos, creo que houve un problema de localización, de chamar detectives ao que aquí serían inspectores na Policía Nacional, que un termo, o sea, en España non hai detectives, non hai ese rango dentro da policía, non existe, o que temos son inspectores que traballan X crimes e tal, e bla bla bla. Eu non son un experto nesta historia, pero sei que máis ou menos é así. Entón creo que moitos deses detectives, non, que chamábamos nós nas películas eran inspectores para nós, para entendelos, non, dentro da Policía Nacional ou o que sexa, a Guardia Civil, etc.
Entón, bueno, por un lado, o derma público de que pertences á policía e tes os recursos da policía ao teu servicio, por outro lado, o detective privado que é contratado por un terceiro, por un involucrado moitas veces no mesmo crime para intentar dislucir pois algunha historia, non? Mesmamente ás veces incluso o acusado contrata un detective para que o defenda e encontre os verdadeiros responsables, non? Ou similar. Evidentemente, hai un nome que aparece aquí, ben apuntado, creo, Rodicio, non? Que só podes dicir ti, non? Cal é o gran nome dentro do detectivesco asunto do que tratamos hoxe. Se hai que empezar, aínda que despois estaremos máis centrados na ciencia ficción, supoño que hai que falar de Sherlock Holmes para entrar, non? Efectivamente. Sí, home, creo que teño apuntado aquí tamén Darío sobre o de Sherlock Holmes, precisamente que moitas das que despois se convirten en clixés dos detectives veñen un pouco determinados por ese primeiras novelas de Conan Doyle de ese detective privado que era Sherlock Holmes durante o século XIX, onde aínda non existía como tal a ciencia forense e entón era como moi innovador a idea de tratar o crime como a un puzzle. E aparece a figura de Sherlock Holmes precisamente como o señor que é tan intelixente que pode desenvolver, o sea, que pode desentrañar eses puzzles. Sí. Tal vez habería que engadir aí a Edgar Allan Poe, non? Que é como o verdadeiro fundador, tal vez menos recoñecido, porque o éxito de Conan Doyle foi absoluto, mas tamén a Chesterton, non? Que ten todos os contos do Padre Brown, que é un detective moi interesante, pois porque é un cura, mas tamén é un dos fundadores das tramas detectivescas protagonizadas por detectives privados, digamos, non? É divertido porque aínda que pode parecer un pouco de antecedente histórico, tamén está conectado coa ciencia ficción, ou polo menos no caso de Poe é máis evidente, non? Porque Poe moitas veces aparte do que pode ser as súas tramas aquí máis detectivestas sempre un pouco entre aspas, no caso de Poe diría eu, sempre aí está o xénero do terror e o xénero un pouco da ciencia ficción rondando. Pero no caso de Conan Doyle, en realidade, o autor de Conan Doyle, o sea, o autor Conan Doyle, era un señor que tiña unha vertiente fantástica na súa personalidade porque estaba obsesionadísimo cos fantasmas, estaba convencidísimo de que eran verdadeiros e se xogou en varios momentos da súa carreira o seu prestixio en intentar demostrar que as fantasmas existían. De feito, encantabanlle as mesas voadoras, non? Sí. Todo o asunto dos mortos vivintes era unha cosa que lle flipaba. Igual era él, a fantasma. Hai unha novela moi divertida de Julian Barnes que se chama Arthur e George, que é o único caso en que chamaron na vida, o sea, no mundo real a Arthur Conan Doyle para que intentase descubrir un caso real, o sea, es como se ele fose Sherlock Holmes. Chamaron, en plan serio chamaron para que el resolvese un caso e o tipo, claro, mesturaba en todo o intento de resolver o caso as súas movidas con fantasmas, entón é unha cousa un pouco tola. Fan absoluto. Que grande. Bueno, vese, evidentemente hai un referente, non? Que hablábamos de Sherlock Holmes, que eu creo que chegou a ter alguna adaptación así medio futurista, non? Eu creo que a min soame de que non. Claro, non o busquei profundamente, a verdade, porque tampouco queríamos centrar en Sherlock. Isto é importante, eu polo menos non insistí moito na figura de Sherlock Holmes, porque o mellor é un personaxe que merece un valeiro, sobre todo Conan Doyle e tal, porque é un personaxe onde realmente hai xente expertísima en Sherlock Holmes, o sea, me acordo de que leen son fans de Conan Doyle e tal, eu non para nada, non entro nese círculo, pero non por nada, por puro descoñecemento, pero tampouco nos íbamos meter nese sardín porque sei que hai auténtica xente intelectual disto, o sea, fans que controlan o mundo, que seguiron todas as diferentes que foron surdindo, diferentes, como se di, spin-offs, ¿no? Vamos dicirlo así, pero vaya, neste caso nos máis unha homenaxe pequeniña que lle facemos aquí de que non esquecemos Sherlock Holmes, o que aporta é o que dicía Rodicio, non? Aporta, eu creo, unhas bases evidentes, pero logo o que hai evidentemente corrente cando falamos de detectives, sobre todo centrado na ciencia ficción, eu creo que hai dous cousas que evidentemente hai unha cousa, a habitualidade do crime, é dicir, é un mundo onde o crime é habitual, co cal necesitamos expertos que resolvan estos crimes, ou inclusive, e isto se entramos na ciencia ficción pura, que a desaparición deste, non? Como pode ser exemplos de Minority Report, de a película de Steven Spielberg, ou Psycho Pass ou Demolition Man.
onde, por exemplo, en Demolition Man, unha sociedade que hai tan pouco crime que cando aparece alguén experto en crime teñen que recurrir a alguén do pasado coñecedor destes crimes, non? Para poder combatilos porque non están preparados para ele. Parece super interesante realmente a nivel filosófico. Bueno, o crime estaba que as Pizza Hut era como restaurante fino, non? Na película. Eso é un crime, non? Eso é un puto crime, está claro. Bueno, pois fomenta, non, a aparición desta especializada na resolución dos feitos dunha persoa non capaz de solventar este... O que dicía tamén, eu creo que dice moi interesantemente, o puzzle, non? O quebracabezas no que se converte normalmente en literatura, en cine, en videoxogos, o caso un puzzle, un quebracabezas que temos que resolver de algún xeito, nós como testemunhas evidentes, pero o protagonista, non, da nosa historia, que ten unhas pezas que van soltando e normalmente tamén hai a idea de que o espectador ou o lector hábil se colle as ideas adecuadas podería chegar a resolver o crime antes de acabar o libro, non? Recoñezo que eu nunca o consigo directamente, o sea, moi rara vez, se non é moi evidente, entérome do que está por vir ou podo sospeitar que realmente son malísimo nestes asuntos ou aí rompo lanza a favor dos autores que sempre a graza, non? E non verlle o truco, non? Porque isto fixéramos un podcast, podedes escoitalo por suposto de bruxos e magas, non? De magos e bruxas. É certo, non? Que hai un pouco de maxia en todos estes casos, non? De que ¿cómo se di? Prestidigitación. Prestidigitación. Palabra mala de dicir é aí, non? De que non ver o truco co que che van pois resolver o final, non? Porque non dixe de ser un pouco unha ilusión todo o que presentou ata agora o autor. Sexa como for, na ficción eu creo que é unha das ficcións, eu creo, máis claramente narrativamente ou falando de temas estructurales de narrativa, máis clásica, non? Onde hai unha introducción, hai un no e hai un desenlace. Así suelen ser a maioría de novelas, a maioría de obras, imos dicirlo así máis ben, detectivescas. Presentación do crime, investigación do mesmo e morte ou captura do criminal. Eu creo que no 90% das obras que eu consumín de detectives e tal, cúmplese isto. Entón non sei se Alba, que aportou xa algo por aquí, non, que a partir dos anos 70 isto empeza a cambiar un pouquiño, non? Ou amplíase un pouco a idea do detectivesco, pois xa pode... Sí, o que sucede é que, bueno, que o xénero da ciencia ficción combínase co cine negro. Dai tamén xorde o cyberpunk, que tamén ten un determinado componente noir, non? Na ciencia ficción, o que achega de novo a ciencia ficción coa figura do detective é que ten que resolver un caso, pero ademais atópase coa deshumanización e co límite da humanidade. É dicir, que hai un componente filosófico que vai máis alá do xénero puro. Sí, a diferenciación entre noir e detectivesco tamén penso que vai ser unha cousa constante hoxe de intentar diferencialo, intentar ver as cousas que teñen en común. Non é... Tamén creo que... Perdón, Pablo, ti primeiro. Non, ia dicir simplemente unha aposta terminolóxica, non? Que penso que o termo máis preciso que podemos empregar é o de cyber noir, porque dá conta desta combinación entre xéneros por unha banda e por outra, pois da ambientación marcadamente futurista, que é común, non? De todas formas, o xeito de que se empreguen tantos detectives, de que o que a ciencia ficción empregue tantos detectives no que no... Bueno, tantos detectives no que son os argumentos, é o tema de que o feito de que sexa unha novela detectivesca é moito máis fácil construir unha historia, non por este tipo de cosas, porque se ti mostras un mundo onde existen criminais, pois podes afondar un pouco pois nos feitos que causan a criminalidade, na estrutura policial na que traballa o detective, na moral que existe no futuro. Entón, ti podes tratar moitísimos temas só con este tipo de estructura, non de novela. Eu creo que por iso, basicamente, hai moitas novelas policíacas futuristas precisamente por isto. Non sei se estades de acordo ou non con isto. Sí. De feito, penso que o detective moitas veces funciona como unha especie de antropólogo, non? Como unha persoa que a través das preguntas que fai a outra xente, das valoracións que imos vendo, é como accedemos a iso, un mundo con antropoloxía moi diferente da nosa. E por último, Charlie,
Unha cousa que dixeches que normalmente remataban as historias coa morte ou a captura do criminal, olvidousche unha opción que hai que non se comenta demasiado, pero é a redención do criminal. Que moitas novelas rematan ca redención do criminal, non? O do detective, que tamén pode ser. Ou a nunca aparición do criminal, non? Tamén, non? Pensemos en obras como de David Fincher ou Zodiac, non? Que baseada na historia real, por suposto, pero tal. Eu que falaba, Pablo, ese antropólogo detectivesco, non? Que ao final é unha forma moi fácil de entrar nos mundos, porque o detective a súa función, tamén os xornalistas, non? Na literatura aparecen moito como cuestionadores, non? Da realidade. Contan a realidade porque fan preguntas, entón acabas entrando no mundo de xeito, nese mundo inventado, acabas entrando de xeito para o lector ou o que sexa, o espectador, de forma sinxela, porque como estás seguindo a alguén que fai preguntas, vas ter respostas, non? Das cousas que ves ou das cousas que tes que non coñeces. Ademais, eu creo que o detective ao longo de toda a historia, non? Ademais, hai períodos, eu creo que para min a veces trata sobre o xénero detectivesco como un xénero menor ou un xénero, como se diría, de bestseller ou de algo así, non sei explicarlo mellor, non? Pero incluso con certos tintes peyorativos, non? E a min sempre me pareceu moi mal. Esta é a miña opinión persoal, quero decir, non? A mí é que eu lín obras de detectives que me pareceron moi boas, moi boas, non? E grandes thrillers e grandes cousas que eu creo que como por exemplo no cine Seven, non? Xa digo, deixando a ciencia ficción, que ahora imos a afondar xa máis, pero pareceronme grandes thrillers que eu creo que se quixera poñer unha boa película a alguén, creo que hai moi bons thrillers, non? Detectives que serían boas portas de entrada ao bo cine ou boas películas ou tal. Entón, nunca entendí moi ben ese odio caro detectivesco e tal, pero entendo que o mellor teñen que ver moito con cousas herdadas como desde as novelas de caballerías ou cousas así, non? Que de cousas de profesións moi concretas que se poñen de moda, que se explotan ata límites sospeitados, como pode ser hoxe 2021 a novela negra, non? Que todos coñecemos, que está sobreexplotado, non? Destos países nórdicos e tal, que recibimos moitísima influencia, especialmente en Galiza, por certo. Mesmo en Galicia, o Noir Vigués. Claro, Domingo Leo Caldas, o policía que vive en Toralla, que falábamos onte, pois todo aí, non? Triunfou entre os rapaces do electorado, leron varios, a Leo Caldas. Eu creo que son novelas no fondo que son interesantes de ler porque entendes o concepto que venden, non? Que é o que dicía eu da estrutura, non? De presentación, o desenlace, de que hai unha historia que un pode achegar e pode entender e sin demasiada complicación, e sobre todo eu creo que a palabra máis clave neste tipo de obras é que é entretido, non? O que queres é entreter e pasalo ben, non? É dicir, o sea, non, pasalo mal ben, bueno, isto é un termo relativo, pero entreter, non? A ese espectador. Neste sentido... Sí, perdón, Guillermo, sí, fala. No, pasa que sobre este asunto, dunha perspectiva máis quizáis de, non sei, dende o que pode ser a escritura como oficio, o xénero do detective é popular porque funciona moi ben e precisamente polo que di Carlos, que ten unha estrutura moi recoñecible. En realidade vamos a falar hoxe de ciencia ficción, pero un xénero explotado en case todos os xéneros. Quer dicir, moitísimos libros son un xénero X mesturado con detectives ou un xénero Y mesturado con detectives. Precisamente por eso, porque funciona moi ben a nivel popular, ten unha serie de tropos moi recoñecibles, xiros que son gustosos de ler, o sea, é que eso é así. Quer dicir, se o xénero triunfa a nivel popular é precisamente porque funciona, porque conecta con moitas persoas, é moi reproducible, é moi sinxelo de mesturar con outros xéneros literarios. Hoxe vamos a falar un pouco máis de ciencia ficción, pero vaya, poderíamos falar de mestura do detectivesco con case calquera xénero que se te poida ocurrir. Sí, totalmente. Ao final, esa figura de tío intelixente que resolve cousas é esencial en moitos dos xéneros. Quero dicir, ao final, o que temos o detective non dixer o tipo listo, non, da clase. É dicir, moitas veces é presentado así, por suposto hai parodias, hai sátiras e tal que moi boas, non, sobre isto, pero vaya, no fondo é... Eu de todos os modos querería formular unha visión un pouco menos esperanzada ou máis cínica disto, non? Porque falamos de que os detectives triunfan porque son moi gustosos de ler, isto é verdade, mas tamén penso que triunfan porque hai un apoio mediático e mesmo político moi forte. Isto ten que ver, penso eu, co para qué do cine negro, das tramas de detectives, sexa cal sexa o contexto en que se ubican, non?
Eu penso que hai detrás unha certa heroización da policía, mesmo do exército, e ti comentabas, Carlos, antes, que en xeral este tipo de formato sempre había un contexto en que se produce moitísimo crime. O crime é algo habitual, non? Entón, isto é moi importante para que o espectador, pensemos especialmente no espectador americano, non? Pense que fora da súa casa está a jungla, non? Están pasando cousas horrendas e ten que confiar nunha policía cargada de potestades, capaz de mesmo suspender o propio dereito porque está en perigo. É moi interesante porque parece que a popularidade mundial do noir, das tramas de detectives, foi en paralelo co aumento de poder dos propios grupos represivos, especialmente en Europa, tanto eu sei. Isto é algo que penso que lle lín a Luigi Ferraioli nun compendio de artigos que se chama, que se traduciu ao castelán, que como eu lín, El paradigma garantista. É moi interesante, non? Porque se tal e como penso, a función do cine negro é esta, e tamén podería acontecer co cinema de superheróis, por iso dixámolo para outro baleiro, que función ten o detective nun escenario futurista, non? Que é o que nos quere transmitir? Un terror cara ao futuro? Non sei, parece un tema complicado, non? Porque esa función política como que desvanece un pouco. Incluso o que ti comentas, non? De chegan esos momentos, pero que eu lendo, non? Ou tratando de topar cabos comuns, non? Para estes, non? A primeira as primeiras ficcións, non as primeiras, pero un dos primeiros xeradores de moda aquí en España, non? Foi na transición, cando se fala de cando estudias, non? O temario, non? Típico de lingua, son Eduardo Mendoza, non? Compañía, cando realmente hai un equilibrio bastante de que parece que a xente ahora sí pode recibir este tipo de contido, non sei se me explico, non? De como sobran, xa se pode falar de todo, imos falar de detectives tamén, non? Ou de tramas policíacas, novela policíaca que tal, antes non excesivamente, non? Eu creo que sí que se relaciona moito con esa, o que diste, esa heroización do que ata agora non podíamos poñer como héroes a X xente que evidentemente non o eran para o povo, non? De feito, nese sentido, hai unha connotación política evidente na novela Plenilunio que fora de lectura obrigatoria, non? Había un certo concepto de identidade nacional e de quen era o inimigo interno, non? A transmitir. Pero, pensaba un pouco en exemplos como o cine de Christopher Nolan, que ten unhas interpretacións políticas moi coñecidas de Zizek, non? Isto vino moi ben en Tenet, non sei se a vistes, creo que é do ano pasado, mesmo deste, porque o que está a propor nesa película, non quero dicir moito para non facer spoiler, non? Mas hai unha ameaza que ven do futuro. Repítese constantemente esta idea de que hai unha especie de policía secreta que controla o tempo, que ninguén debe coñecer e que debe protexer a cidadanía, a humanidade, como din eles, que a humanidade é a cidadanía americana, normalmente, debe protexela dun futuro que ven por nós, non? E parece unha loucura como o cine, dunha maneira iso gustosa, ti estalo pasando ben, está legitimando que exista un corpo descoñecido pola poboación con total liberdade para facer o que lle pete, mesmo para controlar o futuro, non? Falas dos Men in Black, perdón, falas de Men in Black ou de Tenet. Pois Men in Black podría entrar aí tamén, son detectives de ciencia ficción. Claro. Sí. O sea, o que está dicindo basicamente Nolan é que Minority Report non é unha distopía, é un mundo perfecto. É un mundo perfecto, sí, unha utopía, non? Do que comentamos. É curioso que Christopher Nolan ademais é inglés, que é un tipo moi curioso con iso, que non é americano. Tamén temos que ver que na maior parte do que son as novelas de ciencia ficción, obras de ciencia ficción, non digo que sexa a maioría, pero sí unha gran parte, os detectives son funcionarios. Entón, es o feito de ser funcionario como un engranaxe do Estado crea pois a sensación, o sea, toda a atmosfera que existe en relación a ese Estado e o status quo no universo que se está creando, non? Entón, pois, podes ver pois a ideoloxía ou os crímenes que se perseguen por parte do Estado, ao modus operandi do sistema penal, etcétera. Non? Hai un videoxogo que fala moi ben diso, que é Bioshock Infinite, porque presenta o típico detective borracho da América dos anos 30-40, non? Pero explica que esa borracheira non é simplemente por un traballo moi duro, é porque estivo reprimindo as folgas obreiras con Pinkerton, porque estivo masacrando os indígenas en Wounded Knee, non? É moi interesante esa idea de, o detective sofre, pero sofre porque fixo cousas horrendas, non?
polo Estado. Iso o Bioshock Infinite mostrou moi ben, penso. Isto que comenta Darío, eu penso que é a clave de por que hai tantísimos detectives na ciencia ficción, que a idea de se ti vas a crear un mundo futurista ou vas a imaginar un mundo futuro, ao final é imposible non imaginar tamén a maneira en que se organiza a colectividade, pois o poder do Estado, un papel máis ou menos central niso, e entón, claro, o policía aparece precisamente, o detective aparece como a figura en conflicto dentro desa organización, como se une aos poderes represivos desa organización con como se organiza o resto das persoas, non? A problemática entre o público e o privado. E se o ves dende unha perspectiva histórica, no fondo tamén todas as novelas de detectives e a propia figura do detective xurde deste conflicto. A propia idea da policía é un fenómeno fundamentalmente urbano, da aparición das grandes cidades no século XIX, onde había masas de población tan grandes que xa non se podían autoorganizar porque había demasiadas persoas anónimas, demasiadas conexiones impredecibles entre as persoas. Entón, o Estado necesitaba organizar un corpo especializado en vixilalos, o sea, en vixilar as persoas que xa non se podían autoorganizar para previr o crime ou para responder ao crime, que no fondo era unha cosa que era moi habitual en entornos máis rurais. Pensamos en, se aquí nos ponemos frikis e miramos historia do dereito, non hai figuras de policiais no mundo medieval, porque o propia, máis ou menos, había figuras intermedias que levaban aos criminais directamente a que os xulgasen. Non había esa necesidade de resolver o crime por parte do Estado, porque a xente prácticamente se coñecía toda entre ela e era moi fácil establecer motivos, por decirlo así. Entón, claro, cando xurxen as cidades é necesario establecer policías e se organizan de repente novas maneiras de relación entre o Estado e o cidadán a través deses corpos de represión que exercen violencia, que poden ser os policiais, ou que reprimen a violencia, que era o detective, non? É curioso diso que falas, non? Porque creo que é moi esclarecedor, non? De que a creación do detective ou do policía vai a da man do urbanismo, non? Ou do xeito de crear cidades, do xeito dos novos urbanitas e tal. E iso a vez tamén, de cara na literatura ou nas obras en xeral, ves que hai unha liña paralela alrededor diso, non? De que tamén se van reflexando logo, non? A medida que avanzan os temas cara do rural, acaban no urbano, non? En plan, nos anos 80 e tal, ou nos 70, 60, 50, vaise cada vez máis a cidade cada vez máis protagonista, non? De aí que non é raro que xorda o detective con figura principal destes asuntos, non? E tal, por suposto, en diferentes épocas, diferentes autores, porque evidentemente o Londres do século XIX non é o mesmo que o que sei, o Santiago do século XXI, non? Vamos dicilo así. Pero é curioso como se vai relacionando. Ciencia ficción, falábamos, novos escenarios, ferramentas e posibilidades para o detective, non? Ao fin e al cabo, cando falamos de detectives, falamos de posibilidades, falamos de ciencia ficción. Eu creo que a ciencia ficción, ao final, o que nos propón son métodos que queremos máis ou menos posibles, orixinais, frescos e tal, que nos acheguen novas formas de entender o mundo ou como podría ser ese mundo dun futuro, non? Normalmente a ciencia ficción está moi relacionada máis co futuro que co pasado, e aquí, pois, vemos, non? Aporta novos contextos, expandir a imaginación ante onde o autor queira, non? Neste caso aquí conta moito a originalidade, pero eu creo que tamén provoca, non poucas ocasións, a inclusión evidente de Deus ex máquinas por doquier, non? É dicir, no futuro temos novas formas de control social, temos novas probas que aportan ADN de non sei que, podemos a túa cara sacala dun reflexo de non sei que, eu témolo, microchips que seguen o teu corpo a onde vas, podemos hackear a túa mente e lela e co cal non podes mentir, non? Todo isto, evidentemente, son problemas ás veces para os autores, non? Aí outro día li un artigo moi interesante, non o teño aquí anotado, pero xusto estaba sobre isto, e dicía de que moitos autores de novela negra e tal prefiren ambientar as súas obras nun mundo pre-internet ou pre-móviles de cara á posibilidade de non liarse tanto ou non ter que explicar tanto de como unha persoa pode desaparecer sen deixar rastro. Non sei que vos parece isto, pero me pareceu moi interesante, non? A non geolocalización, a non tema de ser tan fácil localizable, de que isto aportaba, bueno, moitos, non é raro, vos sabedelo, moitas novelas de novela negra ambiéntase nos 90, nos 80, por pura comodidade do autor, que é algo que me pareceu superinteresante, non? De non ter que pensar excesivamente que como justificar X cousas para o lector moderno, non? Charlie, eu engadiría post-internet tamén.
Tamén. Polo tema dos mundos apocalípticos e tal. Sí, Sí, é é verdade. certo. É certo, Pero é guai porque claro, tío relacionas máis coa facilidade de empregar mecanismos narratolóxicos que xa están máis vistos e que son máis, como están como máis a man do escritor. Pero no fondo tamén é porque o que está preto nos resulta máis problemático e aínda non temos moi claro cal é a nosa relación coa tecnoloxía e o sea, que moralinas pode extraer unha novela dos problemas que tes para desaparecer, sabes? Claro. De aí... Que de feito é moi curioso porque as novelas de ciencia ficción, bueno, novelas, calquera tipo de produto, que están a sair agora, cando pensan ao futuro, pénsanos en internet. Quero dicir, hai todo tipo de tecnoloxías, mas as que temos hoxe en día, as novas tecnoloxías, desapareceron, como pensan o futuro dos anos 80, non o noso. Sí. É curioso, é verdade, é totalmente curioso o tema que comentades, non? Bueno, detectives e policías famosos na ciencia ficción, como sempre facemos aquí unha listiña de cousas, de interés, de nomes, para ver un pouco aquí de que estamos a falar. Pois estamos falando desta xente. Porque ao final eu creo que o detective, como tal, crea figuras moi concretas, non? Figuras persoais con nome e apelido que normalmente incluso trascenden para o imaginario colectivo, non? Porque o detective é unha persoa, o robot ou o que queiramos aquí, xa nos metemos na ciencia ficción, pero que normalmente ten un nome e un apelido interesante para o resto que lle rodea. Shinichi Kudo, de Detective Conan, por exemplo, Rick Deckard, de Blade Runner, Sam Bemis, Mundo Disco, Batman, para min, eu metino aquí, non sei se podemos discutirlo, pero a min é parte un detective, non? Elijah Bailey, de Robots, bueno, Asimov, esta serie de novelas, eles investigan os casos. Nick Valentine, de Fallout 4, Daniel Olivou, ben, supoño que será así, Isaac Asimov, este era o compañeiro, non? Ou... Xa non me acordo do nome do detective de Asimov. Sí. Akane Tsunemori, de Psycho Pass, moi recomendada, por certo, Akane Tsunemori. Takeshi Kovacs, un nome, eu creo que probablemente o nome máis famoso dos últimos tempos así de detectives de ciencia ficción, que forma parte da serie de Altered Carbon, traduciuse aquí como Carbono modificado, creo, nas novelas de Richard Morgan, Josephus Miller, de The Spans, Fox Mulder e Dan Scully, de Expediente X, fan brutal e absoluto deles, xa vos lo digo. James Bond, porque eu creo que hai moito xogo a ciencia ficción nas súas películas e sobre todo porque chega a haber películas puras de ciencia ficción como Moonraker na que van ao espacio, é unha puta tolemia. E logo, por suposto, pois Inspector Gadget, por exemplo, non? Que comentábamos aí de debuxos animados e tal. Hai máis, por suposto, pero isto é simplemente pois unha aproximación que tiñamos aquí entre ciencia ficción e un pouquiño de fantasía, non? Eu teño que dicir unha cousa, Charlie. Mais, comenta. Batman é científico, non detective, según así. É certo, non? Pero o científico está a veces relacionado, non? Carallo, que utilizar os gadgets, non? Para... efectivamente. Pois sí, palabras clave, non? Que apuntaba tamén por aquí, o noso querido Pablo Pesado. Noir, ou Cyber Noir, non? Ese noir. Ghost in the Shell, Blade Runner, Cyberpunk 2077, Minority Report, Dark City, non? Cousas que van aparecendo, que se mesturan por aí. Eu acordo que en videoxogos está Detroit Become Human tamén, non? Onde somos literalmente un detective. É interesante todo isto, non? Porque son obras, eu creo, impecables, no sentido de que quedaron incluso para a cultura popular. Eu creo que Ghost in the Shell a día de hoxe é o gran exemplo, non só dentro da ciencia ficción, non? Un dos grandes exemplos da ciencia ficción, senón do cyberpunk en sí, non? Cando todo o mundo pensa, hai un imaginario colectivo de cyberpunk xaponés, neóns, detective, policía, que é capaz de, bueno, moitas cousas que están aí metidas nesta obra. Entón, se queredes, aquí tamén a maiores, non? Oxe, ampliando un pouquiño a definición, se queredes falamos un pouquiño aquí, creo que ben do noir, non? Ou do cyber noir e de todo isto. Entón, se queredes, te dou vos aquí un pouquiño a palabra e comentades vos, non? Xa non por afondar no pozo, que logo afondaremos de ideas concretas, creo, máis que de definicións, pero creo que o cyber noir sí que merece un pouquiño de fincapé, vaya, neste caso. Sí, xa o comentaba un pouco Alba antes, eu creo, falando da evolución do xénero negro, pero penso que co que fomos falando despois se entende maior cale a que responde, non? A aparición do xénero negro, que precisamente a problematización do que é a relación da policía coa cidadanía. En xeral, os aparatos do Estado coa cidadanía, sobre todo no escenario posterior á Segunda Guerra Mundial.
E por eso aparecen a novela negra onde o detective xa non é tanto unha persoa que resolve un crime, senón unha persoa totalmente sobrepasada polo crime, ou unha persoa que o sea, o detective, non? O sea, o detective é unha persoa sobrepasada polo crime ou unha persoa que non sabe como relacionarse cos poderes de violencia lexítima dos que dispón. Pasamos desa novela de resolución dun puzzle a unha novela intimista, e de feito, pouco a pouco, o xénero detective isto incluso vira e xa non sigues o detective, senón directamente o criminal. Non sei, penso aquí, por exemplo, en Taxi Driver, onde xa non, o sea, en realidade ten todas as formas, o que podía ser a forma dun xénero negro, pero sigues directamente a un psicópata. A ver, Sí, que isto... Perdón, ti primeiro, Darío, perdón. Non, dalle, sen problema. Digo que eu son bastante fan do que é o cine negro, todo o rollo así da estética, todo o rollo, e aparte eu creo que casa moi ben ca ciencia ficción, no sentido de que ao tratar o tema do crime e do tema de delitos, etcétera, pois axuda bastante a entender un pouco o que son os mundos que se crean, non? Sí que é certo que hai moitas obras de ciencia ficción onde o crime é inexistente, por exemplo, mesmamente en Star Trek o crime na Terra non existe ou é moi marxinal prácticamente, e iso, xogo bastante con iso de que existe un crime e como evolucionaría o crime se a tecnoloxía fose mellor, non? Entón, ben, sobre todo para o tema de ver os empregos que se afan un pouco da tecnoloxía, non? Está como a vertente boa, non? E a vertente mala, non? Un pouco, ou tamén a vertente que utiliza o sistema dominante, a vertente que utiliza, pois, o que é a cidadanía, non? Ou que serían as clases desfavorecidas, non? Entón, a mí me parece moi interesante por iso, porque axuda bastante a ver un pouco as dinámicas de poder na sociedade e un pouco, pois, todo o rollo que comentábamos antes, non? Sí, eu, quería comentar unha cousa en relación ao que dixo do rodicio, pero tamén algo en relación ao que acaba de dicir Darío, que me pareceu moi interesante, que é a idea de que na ciencia ficción ou hai moitísimo crime, como dicía Carlos, ou non hai ningún. É unha sociedade maravillosa, con edificios que son torres brillantes, espectaculares, que non sei quen limpa, pero que as limpa cun mimo increíble. Pero alén diso, interesaba moito tamén a idea de que o cine, o xénero negro en xeral, converteuse nunha forma de novela de ficción intimista, non? Isto ten que ver co formato chamado normalmente hard-boiled, que é esa ficción de corte negro en que o protagonista está non só nun mundo corrupto porque existe crime, senón porque o propio Estado se volveu corrupto, non? Sí. Eu penso que disto chegamos ao moderno cybernoir por unha conexión conceptual moi lóxica que é a da distopía, non? Como o futuro adoitámoslo imaginar moi mal, moi negro, é moi fácil tamén imaginar unha figura que queira redimilo ou que polo menos estea moi mal nel e decida queixarse, non? Pois Blade Runner a nova, non sei se a vistes, pero podría ser un exemplo moi claro de persoa que ten un certo compromiso moral, mas vive nun mundo que el se percata de que é decadente, é negativo, as empresas sempre son o que se fixeron co control político. Eu penso que a conexión pode estar aí entre o hard-boiled, o mundo corrupto dos anos 50, por exemplo, e as distopías en xeral que tanto gustan na ciencia ficción. Sí, está moi ben eso que comentas, sobre todo polo tema da moral do detective, non? De que un pouco o feito de que o detective cuestiónase o seu propio papel, non? No que na sociedade ou no engranaxe do Estado, non? Ou no engranaxe do Estado ou no engranaxe da loita contra o crime, non? Entón iso é moi interesante porque plantea moitos temas morais e moitas contraposicións de morais diferentes, sí que considero que é bastante interesante. Alba, ti que comentas algo por aquí nesta primeira toma de contacto ou... Eu estou de acordo con todo. Con todo, non? Alba está hoxe de acordo, non hai... De acordo con todo. Hoxe estou anonadada. Pero falarei un poquinho despois. Pero ti que controlas de narrativa, me refiro. O sea, como concibes, por exemplo, ti este tipo de como autora ou tal, resolver o misterio a hora de narrar? Non te parece un concepto complexísimo?
A mí pareceme moi difícil de facer e pareceme que moitas veces non está ben feito. Por exemplo, o caso que falarei despois de Altered Carbon, eu penso que hai un momento no que a trama acelera excesivamente e penso que ao final queda un pouco forzado, sen facer moito spoiler. Entón penso que é moi difícil ir planificando de maneira... É moi difícil dosificar a intriga. Que esa intriga teña unha resolución aceptable por parte do receptor ou sexa lector ou sexa espectador. E penso que eso xa pasa xa sin irse á ciencia ficción. Quero dicir, eso pasou con outras series de televisión que remataron tamén, por exemplo, como remataron. E que me están, non sei, é que veñen má cabeza ahora, por exemplo, El Mentalista e este tipo de cousas que eu creo que se concebiron cunha liña argumental e remataron con outra. Ou a de... tamén teñen que ver ao mellor con cambios de produción durante o desenvolvemento da serie, cambios de dirección, pero en todas as series pasan este tipo de cousas, que é moi difícil realmente aterse o de desenvolvemento ou de no desenlace. A parte no desenlace é a máis complexa de desenvolver de maneira satisfactoria. Tamén influe a recepción do público. Eu aí creo que tamén influe a recepción do público, que che permite facer unhas cousas ou outras, segundo poidas continuar coa serie ou co libro ou co videoxogo correspondente. Pero bueno, é aplicable a outros xéneros tamén, é un pouco xeral. É que no fondo pasa dende o principio do xénero. Se tives algunhas novelas de Sherlock Holmes, incluso as máis famosas, son novelas que molan moito ata as últimas 30 páxinas. Que o twist do final, bueno, pues non é tan impresionante, nin tan increíble. O divertido é todo o ínterin, sabes? Todo como se van atopando pistas, tal. E despois ao último xiro, bueno, pues non é tan bo, pero porque non é fácil facer bons xiros que pechen todo de maneira super novidosa e sorprendente. Ese é o problema, quizáis. Ese é o problema, quizáis. Que o mellor a intriga que se vai xerando é o problema que atopo en moitos destes casos, que a intriga que se vai xerando está moito por riba despois do que é o clímax final. O clímax final vai cara abaixo. Este problema que comentas, Alba, eu penso que se fai especialmente patente precisamente no Cybernoir, non? Porque, polo que comentábamos antes un pouco da idea do detective como antropólogo do futuro, non? Porque moitas veces o que realmente nos importa é a sociedade que nos vai presentar, non? Entón, como que resulta doado descuidar un pouco o final da trama. A quen lle importa o desenlace de Blade Runner, non? Tampouco tan relevante. Penso eu. Pero ese non deberá ser así. Esta vez escollín malo exemplo. Xa, pero en calquera caso non deberá ser así. O desenlace debía ser tamén... O sea, ten que ser unha parte a máis importante. Toda a intriga que te conduce aí e de repente se cadra hai un clímax que vai cara abaixo en lugar de ir cara arriba. Na miña opinión, que tampouco é o que máis piloto. Eu penso en novelas como A man esquerda da escuridade, por exemplo, non? Que non é unha novela de detectives, mas é unha novela protagonizada por unha antropóloga directamente. E ainda así, lémola como a historia dun detective, porque está como averiguando, artellando as distintas dicas que lle proporciona para armar un caso, e cal é o caso, como funciona a sociedade, non? Penso que é interesante iso. Pois dito ata aquí, pasamos á seguinte sección, que isto de afondar un pouco no pozo xa con cousas concretas ou con historias que nos parecen relevantes para analizar estes detectives na ciencia ficción. E aí entramos, non, o que eu recollo un pouco de fío do que plantexaba antes, non? Que era que a tecnoloxía e a súa evolución, non? Que creo que é un inimigo natural ás veces na creación de historias para os detectives, non? Porque a maior posibilidade de atopar o asasino, non, de ter ferramentas para atopalo, máis difícil se volve o crime. Isto é algo que, bueno, se leva traballando bastante tempo, e mesmo notámolo na vida real, quero dicir, antes cometer un asesinato probablemente quedaría impune nos anos 50 e hoxe en día pois non é tan doado, vou dicir entre aspas, non, matar a alguén porque é probable que te pillen, non, no sentido estricto a policía, porque hai cámaras, hai móviles, hai pegadas dactilares, hai
temos moitas formas de atopar ideas, non? E no futuro máis que serán, en teoría, ou iso é o que plantexan algúns, non? Entón estes autores precisamente, cando creo que un autor aposta por facer ser ciencia ficción, ademais detectives, no poneños no mesmo espazo, creo que apostan por unha literatura difícil, non? Eu falo de literatura porque para min a literatura engloba todo, poñamos cine ou poñamos o que queirades. Entón, eu vexo que é difícil realmente crear historias orixinais, crear cousas que exixan novos modelos e ao mesmo tempo satisfacer o que dicía Alba tamén esa necesidade de final de climas, non? De que non se resoltos dun xeito pois, ou evidente ou vago ou, como se diría, un deus máquina de libro, non? Como apuntaba tamén ao principio. Entón, vendo isto, por aquí creo que Alba quería comentar un pouco de que ás veces creo que os autores válense de introducir na trama ou na narrativa novas ideas, non? Novos conceptos ou polo menos outras cuestións máis alá do caso a resolver, plantexan dúbidas ou plantexan cuestións pseudofilosóficas ou interesantes, non? Como é o caso, por exemplo, de Altered Carbon, non? De Richard Morgan, o que foi aquí na súa serie, unha serie de libros, tamén tendela en Netflix na serie así original, pero que falaba da cuestión dos límites da humanidade, non? Ou da inmortalidade, Alba. Da inmortalidade. Bueno, hai moitas cousas. A ver, eu vou falar a partir da serie, porque ademais a serie ten a parte estética e vou falar a partir da primeira tempada da serie. Eu non cheguei a ver a segunda. Mellor. Eu sei que é unha serie dura, entón como para ver a segunda, continuar ca segunda non me deu, vina no confinamento. Entón, pois eu recordo, por exemplo, o xogo estético que fai nun mundo cheo de sucidade, miseria, pobreza, e despois hai a parte que está por riba das nubes, que é onde vive a alta sociedade. Os ricos, basicamente, pero non só os ricos, tamén os vicios dos ricos, que ás veces é tan desagradable, bueno, son tan desagradables estes vicios como pode ser o mundo que queda por debaixo das nubes. Entón ese xogo xa me pareceu metafórico, xa me chamou a atención. Tamén era unha das miñas experiencias co Cyberpunk, que cada ciencia ficción deste tipo. Pero, por exemplo, a parte máis sucia e a parte máis pobre sí que se relaciona coa enfermidade. E aí xa empezas a ver o que entra en xogo, non? Aquí a cuestión é que a xente ten unha serie de cápsulas que sitúan máis ou menos na nuca que basicamente recollen a conciencia humana. Entón ti cambias de funda, e as fundas teñen determinado valor, a funda é o teu corpo, pero realmente, pois eso, podes habitar en distintos corpos, poden reactivarte cada certo tempo. Entón, empeza a xogar co concepto dos límites da humanidade e da inmortalidade. A serie xoga moi ben con cuestionarse, desde o meu punto de vista, xoga moi ben con cuestionarse ata que punto é boa ou desexable a inmortalidade. Ata que punto é boa ou desexable, porque podemos desexala, pero despois, unha vez que a teñamos, que imos facer con ela? E esa é a cuestión. E todo isto xorde, toda esta reflexión xorde a raíz dun caso que un señor que é inmortal quere saber, ten unha copia do seu corpo, ten tropecentas copias do seu corpo, pero quere saber quen o matou. Entón, pois, contrata a Kovacs, que ademais, bueno, vas descubrindo tamén a historia de Kovacs, que renegado, que etc. Que pasa? Que tamén eu creo que ten estes problemas de trama, que chega un punto en que de repente aparece a irmá do protagonista, si que hai un xiro final, pero despois o que é a resolución do caso, desde o meu punto de vista, é un tanto precipitada. E non excesivamente forzada, pero si hai un peliño de vale, moi ben, porque hai varias historias cruzadas e o problema que hai é como se entrelazan esas historias. Despois as referencias que hai, por exemplo, en Altered Carbon hai unha taberna que é a Rexenta Poe, que é, bueno, un androide, non é un ser humano, pero son claras referencias tamén pois a este tipo de narrativas que entran en xogo e a esta experimentación que se fai coa ciencia ficción, non? Porque Poe ciencia ficción non facía máis terror. Lo pilles. Entón, a min, nese sentido, sí que me gustou a serie polo entramado que presentaba e pola historia que presentaba. Tamén me gusta moito o actor que fai de protagonista. Entón, pois,
sí, nese sentido sí que me gustou, pero o desenvolvemento final, comparado co inicial, coa lentitude, co ritmo que lle daban, coas doses de intriga que iban xurdindo, porque ti tiñas que coñecer a historia do detective, quen era o detective, por que contrataran a ese detective como detective, a importancia do diñeiro, porque ti podes te rexenerar ou podes aspirar a unha vida ilimitada se tes recursos ilimitados, senón non podes aspirar a iso, a importancia do diñeiro tamén para dispoñer da vida de outras persoas, como a das prostitutas, por exemplo. Entón, faite ver hasta que punto é necesaria a mortalidade para frear esa roba. Eu o que plantexas ti, non? Pareceme super interesante porque o que vexo, non? Ou como poderías traer, é de que parece que ao final o detective do futuro ou o detective de ciencia ficción acaba sacando temas tan esenciais moi rapidamente, non? No tema de ciencia ficción é evidente no que ti falas, non? A inmortalidade, o tema a idea, non, de extraer as nosas conciencias e mudalas de corpo, que non é excesivamente nova, inda que está bastante ben traída en Altered Carbon, eu creo que é interesante o proceso que eles aplican, non? E todo isto, a guerra de clases, etcétera. E pareceme curioso como na ciencia ficción detectivesca conseguen traer un caso, pero ao final o caso case parece máis unha excusa para que o espectador, o receptor, bla, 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 adquira novas ideas, non? Eu creo que isto, por exemplo, voulle dar aquí paso a Darío, está moi relacionado con series como, por exemplo, Psycho Pass, non? De que temos, evidentemente, un crime, temos unha serie de crimes, temos unha serie de xente mal, pero que plantexa a serie realmente, inda que haxa detectives no medio, non é tanto iso, senón é máis preguntas ou cuestións éticas ao espectador, non? Ao receptor, é dicir, pode haber unha sociedade sen crime, a que prezo, filosóficamente está ben, claro, sí, non? Sí, a ver, Psycho Pass a min gustoume moito, sobre todo a primeira temporada, porque é así a máis así coñecida, non? Eu creo que mantén o nivel bastante ben o que é a serie, ainda que logo como que repite un pouco o da primeira temporada na segunda, pero sí que é unha serie moi curiosa porque é moi filosófica, non? Entón, neste aspecto lembra bastante a Matrix no tema este da filosofía, non? Matrix é unha película totalmente filosófica, pois é que o paso un pouco tamén, non? Entón, un pouco como o de, pois, quen vixía os vixiantes, non? Pois Perdón, sería... Darío, se queres, antes de seguir, que olvidei, me esquecín eu, de explicar un pouco de que vai Psycho Pass, porque, claro, digo, porque o mellor que digo, o mellor eu sei que alega Psycho Pass, pero o mellor algún vinte non sabe de que vai Psycho Pass, e se queres explico eu, explicas ti, pero nada, explica ti. Nada, Psycho Pass é unha serie onde unha rapaza, ahora non me sabe o nome, tiña apuntado antes, pero dai un pouco igual, o sea, é dicir, chega a policía, vaise facer inspectora, e ali a policía o que pase que xa hai unha sociedade que está controlada polo sistema civil, hai un Xapón distópico ou crónico, non? Como falaríamos por aquí, ou utópico para algunha xente, depende, e onde o sistema civil controla todo, controla o que vas facer, controla, o sea, o que vas a que te vas a dedicar, e se tes un nivel de estrés tanto podes facer delitos, entón xa eres como os diría, a policía pode atraparte ou pode tal para que te leve a un centro de reeducación, bueno, un pouco así, non? A sociedade está totalmente en paz, salvo xente que ten momentos de estrés brutal e fai cousas malas, non? E aí onde entra a policía, que ten que capturalos. A policía, neste caso a moza, como que ten unha mente super boa e non pasa nunca nada con ela, non, en plan, non se altera, non vai matar a ninguén porque teñen precisamente unha serie de persoas que son como criminais ou como mentes criminais, realmente, máis que criminais, son que teñen a mente de criminal ou que están naturalmente, como diría, tenden ao delito, según este sistema, entón utilízanos para capturar a outros delincuentes, non? Non sei se me quedou moi claro, pero é un pouco lioso, pero é un pouco, eu creo que a idea, se queredes pensar, é un pouco Minority Report. É atopar a xente que se está portando un pouco mal antes de que fan algo grave. E cando fan algo grave teñen autoridade para aniquilalos directamente tipo Dredd. É unha mezcla, eu creo, entre Dredd e Minority Report. Vamos dicilo así moi tal. E xa chedes o continuar, perdoa, Darío, pero para explicarmos co que era o Psycho Pass, ¿no? Que está moi ben, tendela en Netflix e en Amazon Prime, creo. Bueno, en Netflix xa non está, está en Amazon Prime. Pois en Amazon Prime seguro que sí, que ainda bien hai pouco. Sí, en Amazon Prime sí que está. Pois sí, un pouco o que comentas, non? Entón é un pouco a serie, a pregunta da serie sería, pois, quen vixía os vixiantes, un pouco, pois, quen é quen decide quen é criminal e non? Isto xa... Claro.
por non facer máis off topic, porque senón nos metemos aí nun debate que non ten nada que ver cos detectives, pero sí que o tema do que é a serie plantexa a todo momento que sucedería se existira unha persoa que non pudera ser clasificada por este sistema, non? Unha persoa que comete crimes, pero que estes crimes non son recoñecidos polo sistema como crimes. Esta persoa, por tanto, non un criminal en potencia, non? Entón, toda o que a idea principal da serie basease niso, non? E logo, bueno, non vou facer spoilers, pero vas vendo un pouco como funciona o tema o sistema que empregan para decidir quen vai ser criminal ou non. Eu creo que é moi interesante nese aspecto, non? Logo, Sí, continúo, perdón. Digo que por cambiar de outra serie, de pasar a outra serie tamén. Sobre este tropo, quería facer un apunte sobre ese tropo de algo funciona mal. É moi habitual, ou a mí me parece que é un tropo super habitual neste tipo de películas, colocar como un escenario onde a sociedade é estable, ou polo menos non ideal, pero sí estable, é precisamente o que xenera toda a trama, é precisamente que o sistema de máis ou menos represivo do crime por algunha razón ten algún tipo de problema e aí onde entra o detective. Entra en Psycho-Pass, de alguna maneira entra en Altered Carbon porque en realidade estás revivindo a un terrorista de 2 séculos de hai 2 séculos para resolver un crime, o que non parece tampouco unha idea especialmente boa, pero Perdón, redice un momento. Takeshi Kovacs é o nome do tipo porque me parece un nome brutal. Non sei se Richard, é que parece un nome brutal, Takeshi Kovacs. Sempre o defenderei como un dos mellores nomes dos últimos anos na ficción, de verdade. Perdón, eso porque Kovacs, entendo que é unha referencia a Rorschach, non? Sí, que é Walter Kovacs. Probablemente. Pasaba en Demolition Man tamén, onde o sistema de viaxe, o sea, todo se rompe porque de repente se pode viaxar no tempo e traer a outro terrorista de hai 3 séculos. Pasaba en Minority Report, pasaba nas novelas de Asimov, vaya, sí. Comenta. Que eu penso que a causa pode estar na ligazón que hai entre a distopía, o cyberpunk, en xeral, a ficción sobre o futuro, cun xénero que ao final é moi clásico, que é o da utopía, non? Eso, utopías desde a de Thomas More, o que fan é postular unha sociedade ideal e ver que problemas poderían xurdir nese contexto e como arranxalos. Entón, ao final, moitas veces, o que fan, tal vez as peores, ou igual non as peores, pero as máis simples das ficcións do futuro, é imaginar sociedades en que só falla un elo, non? Só hai un problema e o demais queda fora de foco, non? Sí, para tratar os temas que se convirten no tema principal, que é o que comentaba Carlos, non? O sea, ao final isto é unha excusa para falarmos de problemas coa inmortalidade ou un problema para falarmos de problemas coa control do Estado demasiado grande en Psycho-Pass, non? Sí. Por iso penso que as máis radicais das novelas de detectives do futuro, digamos, son aquelas en que o protagonista mesmo deixou de ser un detective. Penso en Solaris, por exemplo, non? En que efectivamente hai mortos, hai crimes, mas resulta que todos se suicidaron, porque hai unha entidade, hai algo máis importante a descubrir, e o protagonista non ten ninguna pericia ni detectivesca, ni policía, que é un científico. A mí interesaríame a falar, concretamente antes de... Bueno, se queres seguir Pablo, ti, podes directamente, non? Pero... Eu teria a falar concretamente dun caso de Minority Report, non? De Steven Spielberg, porque ainda ben hai pouco e chamoume a atención, non? Porque coexisten 2 detectives concretos e enfrentados, non? En Minority Report é unha película de Steven Spielberg, creo que ademais é guión original, creo que non hai novela basada, non me acordo agora, non o busquei, pero creo que non, creo que Minority Report, a película, non? Bueno, nesta o que hai son 3 persoas ou 3 rapaces que poden ver os crimes do futuro, están tratados casi como deuses de algún xeito, non? Incluso o sitio chamase templo, bla bla bla. E ali pois Perdón, Minority Report é literalmente unha novela de Philip K. Dick que se titula The Minority Report. Sí. Hostia, pois non me acordaba, pois mira, pois nada, non sabías? Sí. Pois non me acordaba, ou non me acordaba, esqueci, pois mira, pois perfecto. Igual que Blade Runner, que bueno, que é unha novela de Philip K. Dick tamén. Entendo que digo eu, non sei se lestes o relato original, pero entendo que é totalmente diferente a película, ou estaba tan elaborada como a película xa, en plan de o guión ou... Pois cambia bastante, o sea, non cambia tanto, pero sí algo.
Vale, vale. Bueno, pois o tema, aquí descoñecemento meu, por suposto, o tema final é, perdón, estas tres rapaces aí que ven o futuro son utilizados como ferramentas polo goberno de Estados Unidos para, bueno, non en Estados Unidos exactamente, senón creo que nos Ángeles ou Washington, non me acordo, para ver o crime. Entón xa non existe o crime porque o crime, polo menos asesinatos, vamos dicilo así, ou as asesinatos que deixan unha... Esa é outra, pegada imborrable na psique humana, co cal isto estaba relacionado cos poderes desta xente, en plan para relacionar, bueno, só detiñan os asasinatos. E como o futuro non se pode deter, isto explico o exemplo, sempre me pareceu moi bonito o exemplo de tirar a bola, Tom Cruise tira unha bola, a bola vai caer e dille atrapouna, non? Dille outro detective. Sí, pero ia caer. Seguro, sí. Entón evitou o crime. Entón nos facemos simplemente o que vai detemos o que vai pasar inevitablemente. Isto é como pura ciencia, non? Darlle esa tema filosófica de detemos a xente que non fixo nada porque sabemos que o vai facer, non? É pura pseudociencia, non? Na realidade, é moi justificar algo dun xeito algo complexísimo dun xeito moi simple, dun xeito moi simple. Entón, aquí hai unha confrontación, está Tom Cruise que é acusado de que vai cometer un crime, entón ele é un policía de precrime que detiña a estes maleantes que asasinaban, e por outro lado está Colin Farrell, que é como que ven investigar todo isto, é o vixiante dos vixiantes, non? Unha especie de, como se di, policía interna, non? Ou algo así, o que ven sendo... Sí, o sea, ven a ver a que isto todo marcha ben, de que problemas hai aquí, como podemos controlalo, e acaba perseguindo a Tom Cruise, non? Pero realmente este personaxe, que é un pouco posto como un antagonista, a min pareceme o verdadeiro detective da película, non? Ou da novela, ou da obra original, porque realmente é o que se pregunta todo, non? É o que está poñendo, incluso cuestiona o funcionamento do sistema, e mesmo que máis achega a verdade, cousa que, spoiler, atención, podedes pasar de segundos, pois lle acaba custando a vida, non? Na película. E sempre me pareceu moi interesante como este tratamento do verdadeiro detective, porque neste caso Tom Cruise non era detective porque sí que buscaba X pistas nas escenas do crime, pero non se cuestionaba nada. Neste caso, o que sí preguntaba cousas acaba morto e paga polos seus crimes, cousa que logo Tom Cruise, unha vez é acusado injustamente, non, porque ve que o sistema ten fallos, acaba tamén por cuestionar o sistema e acaba tamén por volverse contra ele e finalmente derrubalo. Pero sempre me pareceu moi interesante esta coexistencia de nun mesmo sitio, nun mesmo lugar, nun mesmo universo, dous detectives enfrontados nunha ciencia ficción, e pareceume moi interesante o revisionado de Minority Report. Unha película de verdade que embelleceu moi ben a nivel de efectos especiais, mesmo a nivel narrativo ou de actor, vaya, non sei. Deixo vos a vos xa aquí a seguinte. É unha idea moi interesante nisto que comentas, Carlos, que é precisamente a idea do que é o crime cando falamos moitas veces das novelas de detectives, que case sempre o crime é os asasinatos, basicamente. E dentro dunha perspectiva penalista ou de persecución do que pode ser o delito na sociedade, os delitos de violencia que acaban en morte son non só unha minoría, senón que estadísticamente case irrelevantes. E moitas veces a novela de ciencia ficción centra todo como a loita sobre o crime, e penso que o caso de Minority Report é moi representativo do asunto, porque claro, cando colocas como tuneas a máquina para perseguir delitos de crimes, de asasinatos, quedan fora, pois eu que sei, a corrupción, que era o que estaba fetellando detrás de todo o asunto. Claro, pero xa non digo nin violación, quer dicir, corrupción, malversación de caudales públicos, cohecho, sabes? Sí. Todos esos delitos que son moito máis habituais e moito máis nocivos no conxunto do sistema, porque teñen causas moito máis complexas e interrelacionadas, hai factores sociais que os atravesan de maneiras máis complicadas, non os podes perseguir porque non é tan fácil como decir, bueno, este señor dentro de 2 días vai matar dentro do universo de Minority Report, sabes? E me parece interesante porque é tan complicado que simplemente o ignoran moitas veces. Pero pareceume super inteligente por parte do autor, non estou entendo, que foi Philip K. Dick, no, que dicíades, a idea de limitalo, o poder, non? Para que isto teña sentido, non? El dicir, non, é que unha pegada psicolóxica na psique que deixa o asasinato o sea, o home mata un home, iso é unha pegada imborrable, non? E mesmo creo que é moi positiva,
porque, por desgraza, unha das cousas máis que máis repite a xente de que estivo nas guerras e todo isto de que matar a alguén máis aló, claro que deixa unha pegada e cosas que bla bla bla, pero tamén outros moitos dicen que é demasiado natural, non? Como que non pasa nada no momento, non hai unha ruptura brutal da túa vida nin nada, simplemente acabas de matar a alguén e non pasou nada, non? E gústame como aquí Philip K. Dick así que afonda nesa ferida, non? De matar a un humano, matar a un ser humano e isto deixa unha pegada que trascende o metafísica e este xente con poderes pode detectala e tal, pareceme sempre moi... De feito, eu penso que Philip K. Dick aquí non está inventando nada, non? Porque eu penso que o que recolle é o intento da remodelación do dereito penal europeo que fixera a Alemanha nazi, que pensaban efectivamente que o crime respondía a unha patoloxía, a unha sorte de pegada interna que nacía con cada individuo, non? Entón era tan sinxelo como atopar que casos ían ser criminosos e detelos previamente. Claro, cando a pegada xenética é un factor tan importante, é moi fácil chegar a un xuizo e que a túa culpabilidade estea predecidida polo tamaño do teu cráneo, non? Ou pola túa raza. A medir cráneos. Que eu pregunto xa isto de opinión pura, asquerosa e hipotética. Credes que algún día, nós non o viviremos, pero credes que algún día chegaremos a unha sociedade capaz de brutalmente, en base a xenética ou en base a comportamentos previos, prever o crime talmente así? Eu creo que xa se... É unha opinión moi polémica, pero eu creo que hoxe mesmo xa sucede, non? A ver o crime con xenética. O tema de China. Que a xenética non, pero co tema das redes sociais, cantos atentados... Claro, canta xente visilou o FBI ou a CIA, non? Só por a palabra bomba ou a palabra non sei que... Claro, a ver, porque tampouco que ser inocentes, as redes sociais están completamente monitorizadas. Pero non ten absolutamente nada que ver. Quixer, aquí estamos planteando, porque eso no fondo son actos preparatorios dun crime, por decir así. O sea, claro, que estás persiguindo, estás rastreando antes, pero o tema xenético é que ti poderías deter a un bebé, sabes, literalmente, que non sabe falar. Mesmo sen ir ao caso extremo da xenética, é unha cousa absolutamente bárbara que un Estado poida perfilar personalidades para condenar algunhas. Aínda que tivese razón no 100% dos casos, non o podería facer. Esa é a mensaxe que eu saco de Minority Report. En relación a xenética, esta película de Gattaca, que trata moi ben este tema. Claro, por exemplo, non? Que exactamente, Gattaca, non? Que traballaba o tema da xenética de ter fillos perfectos co cal aspiran a mellores traballos e ao final, que non tiña fillos perfectos estaba condenándoos a traballos menores, este home que loita contra o seu propio irmán, bueno, claro, pero que realmente, segundo que a película de Gattaca, a xente clonada, a xente perfecta e modificada xenéticamente non comete crimes. Eu non vou facer spoilers, pero... É que é unha noción do crime como unha cousa moi, como se fose unha cousa moi pura e claramente determinable, e o que é o crime é unha convención no 99% dos casos. Realmente o crime moitas veces ven das condicións materiais da persoa. Non, é do que definamos como crime. Hoxe en día ti podes matar a persoas se hai determinadas circunstancias. É religión, para min é religión pura, para min é religión pura o crime. Quero dicir, no 90% dos casos. Para min é un antímode de episteme total de que herdamos do cristianismo, non robarás, non matarás e honrarás a tu padre e a tu madre. E logo tamén estaría ben saber o que dixo o Rodicio, que o crime é un concepto un pouco indeterminado porque dependendo do estatus xurídico e da construción xurídica do que cada estado e do que interese perseguir o status quo, algo é crime ou non o é. Entón pode ser con a mesma conducta, dependendo de quen o fai ou tal, sexa un crime sexa un crime ou non, sabes? Eso tamén indica que é imposible de predicir porque non sabes o que vai ser un crime cando supostamente os astros se alineen e esta persoa vai a cometerlo, sabes? O sea, a movida de retroactivo funciona tamén cara ao futuro, sabes? Nunca pasa porque non podemos predicilo, pero se ocurrise sería tamén ilegal, por decir así, porque non, o sea, a norma non funciona para atrás e non podría funcionar para adiante tampouco. Rodicio, xa que tes ti a palabra, dai aí ti a fondo un pouquiño no pozo do que queiras.
Vale, como veño aquí como o friki da fantasía, tivemos que cambiar o título porque eu quería meter unha obra de fantasía. Pero todos aceptamos isto, que todos aceptamos de boa gana, dixemos. Entendemos que queres meter a este señor porque é moi respetable, parécenos ben. Sí, tamén para conseguir meter a Pratchett un pouco en case todos os programas, intentámoslo tamén. Quería falar un pouco do Capitán Vimes, que eu creo que é o policía por excelencia do xénero fantástico, en realidad, en particular do mundo disco de Pratchett. A mí interésame do que é, o sea, hai unha serie de novelas do mundo disco que son as que chaman novelas da Garda e que no fondo son novelas detectivescas. E son novelas que son moi entretidas, están moi ben. Quizáis o que me interesaba máis a min para comentar aquí era conectar o que falábamos antes da evolución histórica da policía como aparición para a forma de represión de masas co que pode ser a creación dun mundo de fantasía onde aparece esa necesidade, non? E en Mundo Disco hai moitas novelas que están ambientadas no que é a grande urbe do ese universo fantástico que é Amarpok, onde no que é o presente narrativo, máis ou menos no que pode ser 100 anos antes, houve un gran boom demográfico e de repente a cidade creceu moitísimo. E chega xentes de diferentes razas, de diferentes partes do mundo. E isto, claro, plantea o problema de que de repente unha cidade que era pequena e máis ou menos uniforme a nivel tanto de raza, cando falo aquí de raza falo de diferentes especies, o sea, hai goblins, hai orcos, hai, bueno, todo tipo de hai vampiros, todo tipo de especies diferentes, non? Pero tamén cada un deles coa súa propia cultura, a súa propia religión, en moitos casos, sistemas éticos e morais de todo tipo. E de repente están todos convivindo nunha mesma cidade, algo que nunca ocurrira e non ocorre en ningunha outra parte dese universo fantástico. E entón, claro, ante esa necesidade, ante esa problemática, xorde a necesidade de crear unha policía. No fondo, moitas novelas de Terry Pratchett, e polo que penso que son interesantes, falan de como nacen moitas do que son as institucións estatais nese universo fantástico que el crea, non? Hai moitas novelas onde aparece o sistema postal, onde aparece o xornalismo, onde aparece a banca, pero as novelas da Garda falan tamén da creación da policía, e como a policía vai non solamente sendo máis recoñecida e legitimada pola sociedade. Na primeira novela, basicamente, son uns pringaos que ninguén recoñece. Creo que son 3, non? Ou 4. Son 3 tipos, non teñen uniforme, o sea, non teñen case uniforme, e teñen que ir dicindo a xente, mira, que eu son a policía, sabes? A policía esta cousa, que, sabes, somos a Garda e facemos estas cousas. Efectivamente. E é interesante porque a evolución ao longo das novelas e como van gañando legitimidade e como a súa propia existenza muda a maneira en que se vive nesa sociedade, non? Aproveita Pratchett tamén por a idea da policía falar de racismo, precisamente esa problemática que hai na sociedade de que nesa cidade de Amarpok, onde hai un montón de razas diferentes, as institucións públicas, en particular a policía, funcionan como unha especie de lugar onde todas as razas se reúnen baixo a idea da cidadanía, da idea de pertencer a Amarpok, e cando te vistes co uniforme deixas de ser un enano ou ser un humano e aí pasas a ser un garda. E esa propia pertenza a un establecemento público, a unha institución pública, crea a noción de cidadanía, de alguma maneira, non é ao revés, senón que cando ti creas as institucións, os cidadáns se recoñecen nelas e que se crea o sistema de pertenza a esa nova idea que era a cidade, non? Bueno, e era un pouco isto que quería falar de Vimes. A verdade é que se eu tivese que recomendar a un alienígena algo para entender a sociedade humana, realmente recomendaríalle Pratchett. Como le todo isto, non ten nada que ver coa historia real, pero os procesos valos ver todos perfectamente. Total, absolutamente. Que ademais Vimes comparte algunha característica con Sherlock Holmes tamén, non? Na personalidade. Logo, ademais diso, aparte do que comentas que é máis respetada, tamén ves un pouco como vai crecendo e como van entrando os novos reclutas, non no que na policía, que tamén é moi interesante, non? O que fai Pratchett nese aspecto. Como cambia, o sea, como muda o que a concepción que teñen da xente, pero que no que na primeira novela é só por un tipo que entra, ¿no? Entón, bueno, é moi gracioso porque é un tipo como con esa mentalidade de unha moral pura, ¿no? Digamos, que
é capaz de achegarse a un criminal super recoñecido ou sanguinario só para dicirlle que o que está facendo está mal, non? Entón parece moi interesante. Mola un montón porque, claro, como fala dunha cousa que non aparece en case ninguna outra novela, ou da que eu coñezo moi pouco, que é a creación da policía, aparecen tropos novos. Claro, dicir, xa non podes empregar o tropo do novato porque son todos novatos. Quero dicir, ninguén sabe moi ben o que está facendo. E aparecen tropos novos que case son chiscadelas a tropos típicos de novelas detectivestas, pero necesitas darlles un xiro para que teñan sentido na trama que estás montando, sabes? Sí, totalmente. E logo, a ver, é que xa sabedes para mí que xa sabedes que teño debilidade por Pratchett, entón é que tampouco vou falar moito máis, pero sí que de feito as novelas do que a Garda da Cidade e tal son as millas novelas preferidas de Terry Pratchett. Eu creo que son, non sei se o Ricio estará de acordo comigo, pero para mí son as mellores de Terry Pratchett. A saga, Das mellores, se non as mellores, das mellores. Sí. Non só polo que teñan ese componente detectivesco, senón que tratan, como di Ricio, muitísimos temas do racismo, conspiraciones estatais, etcétera. Que, bueno, que ao que a Garda da Cidade tamén un corpo militar, Rodicio, non só un corpo de policía, non? Digamos. Hai, non sei, como a Garda Civil, non? Sí, bueno, que a Garda Civil é o exército, forma parte do exército. Por eso digo que non é tampouco nada que non exista na realidade. Efectivamente. Pablo Pesado, e ti que afondas aquí neste pozo maravilloso que temos sen tapar aínda? Fedendo. Eu vou traer un exemplo tamén, penso que moi radical na liña do que trouxe o Rodicio, non? Inda que tal vez para outro lado. Nos últimos anos vouse producindo o que eu mesmo chamaría unha vaga de cibernoir no videoxogo, non? Hai moitísimos videoxogos de temática, tamén porque a industria do videoxogo é moi produtiva, entón hai moito de case todo, non? Mais así, que se me ocorren rapidamente, podría falar do Jazzpunk, do Invisible Inc., do Quadrilateral Cowboy, do Valhalla, do The Red Strings Club, mas eu quería centrarme nun moi recente que saiu ano pasado, que me pareceu alucinante, que se chama Paradise Killer, non? Que entronca con moito dos tropos que xa foron saindo, mas engade outros novos que eu penso que comezan a estar moi presentes neste tipo de produción, non? Que son, por unha banda, o New Weird, en concreto de temática Lovecraftiana, non? Estes universos cyberpunk en que hai uns deuses moi raros, poderíamos sintetizar, e por outra banda o Vaporwave, non? Porque penso que o Vaporwave estás a converter como a banda sonora oficial do novo cyberpunk. O que propón Paradise Killer é un paraíso, realmente, unha sociedade paradisíaca que se creou porque os humanos, en algún momento, poñamos picando pedra en algún monte, descubriron os vellos deuses primixenios nun estado de gran debilidade e empregaron o seu poder para crear o paraíso. Que pasa? Que quen se beneficiou disto foron 6, 7, 10 persoas como moito que constituíron unha aristocracia nunha dimensión paralela. E dedícanse a periódicamente sacrificar millóns de humanos que ainda viven na Terra a alimentar estas deidades para facelas nacer e usalas no seu proveito. É moi interesante porque ti faz o papel de detective, é unha muller concretamente que se chama Lady Loves Dice ou alguma cousa así, todos teñen nomes así moi peregrinos, e tes que descubrir quen é a persoa que quere evitar que nazan estes deuses, non? E pareceme moi interesante este exemplo por dúas cousas. A primeira, por esta hibridación de temas que son, penso que moi potentes na ciencia ficción contemporánea, a recuperación de Lovecraft en escenarios de futuristas, por exemplo, mas tamén porque fai moita fincapé nisto que viñemos falando da relación entre policía e Estado, non? Aquí sí que vou facer un spoiler moi gordo, así que se alguén quere evitalo que pase un minutiño ou 30 segundos. O interesante é que ti pasas toda a partida, poñamos 10 horas, tentando descubrir quen é o culpable, dando por feito que ti és unha boa persoa, porque o detective é bon, representa a xustiza, non? E ti podes resolver o caso, ou resolvelo ben ou resolvelo mal, que a partida vai concluir. E non che vai dicir como deben o fixeches. Mais, no caso de que o fagas perfecto,
chegas a coñecer cales son as túas verdadeiras intencións, que eran converterte nunha sorte de policía, xuiz, xurado ao mesmo tempo. O final é simplemente que esta aristocracia divina do paraíso dache o poder para executar a quen queiras. É un momento moi terrorífico, porque é moi raro ter un poder así nun videoxogo, en calquera produto de ficción, mas que choca moito porque de repente daste de conta de que tipo de poder estabas a servir, non? E o xogo, a partir dese momento, non ten trama, simplemente podes punir a xente ao teu parecer. É, de verdade, un momento moi rompedor e políticamente moi forte de dicir esta fábula de poder en que estiveches colaborando ten unha contraparte moi escura, non? Guai. Non me tiña apuntado vou repetir o nome, Paradise Killer, non? Paradise Killer. Porque o que estás a buscar é a persoa que arruinou o paraíso, non? Teño que darlle un ollo, non o tiña controlado. É brillante, mesmo a nivel estético, a nivel musical. Eu recomendo, se alguén que nos escoite, vaya, que vexe un tráiler, porque é unha proposta moi fresca. É moi un cyberpunk tropical, non? Que é unha cousa pouco vista, mas que penso que o trópico están aí. Sí. É un tema, non? Eu teño falado moito de cyberpunk con amigos e historias así. E teño, curiosamente, que pouco se aplica o cyberpunk porque cando vemos aplicado é a grandes cidades. O Xapón, que se capitais, que non sei que, non? Pero vese moi pouco de cyberpunk aplicado a rural, a praias, a idóneas, sabes? Como sería realmente Pontevedra cyberpunk, non? Que pasaría cando, no momento en que Los Ángeles é cyberpunk, ok, de acordo, ou Tokio, como sería esa realidade aplicada a cidades máis pequenas, non? Como Santiago, Pontevedra ou que sei, ou Palas de Rei. Ou rural mesmo, non? Ou rural mesmo, ou Palas de Rei, non? Como sería visto? Que se ve un pouquiño en Blade Runner 2077, que queren 49, perdón. É verdade. Que se ve un pouquiño de rural, das granxas e tal, pero gustaríame moitísimo máis. É un tema que eu creo que eu, polo menos na miña bibliografía persoal interna, está pouquísimo explotado o cyberpunk no rural ou a ciencia ficción brutalmente no rural. Bueno, hai unha novela da Asimov que se chama O Sol Desnudo, o Sol Nudo. Efectivamente, sí, coñezo, sí. Onde resolven como un crime que acontece nunha granxa, só que é un planeta onde hai como, non sei, como 20 granxas, moi separadas unhas das outras, entón as relacións entre eles son moi finas e teñen que descubrir o delito. Pero vai, é unha... Eu teño que dicir que en Galicia temos un exemplo de cyberpunk aplicada a Santiago. Bueno, non sei se é cyberpunk, pero sí un pouco distópico. A ver se sabedes cal é. Joder, os vixilantes do camiño. Os vixilantes do camiño, estaba pensando, non? Claro. Joder, que era o Santiago cyberpunk aí. Logo eu quería dicir unha cousa. Bueno, non sei se queredes engadir algo máis do que dixo Rodicio. Eu unha cousiña só. O primeiro, outro exemplo posible de cyberpunk galego, diría Costa Norte, de Xurxo Borrazás. Non sei se xa falei dela aquí, pero unha novela brillante. E logo só apuntar unha cousiña con relación de por que non existe un cyberpunk rural, non? Eu penso que ten que ver con que, en xeral, os nosos imaginarios, a nosa ficción, foi pensada por xente que naceu en cidades e que morreu en cidades, non? Entón, a perspectiva desde o rural sempre é case racista, sen apurados, non? Chea de tópicos, chea de esta idea de que un escenario non moderno, en que nunca pasa nada. Entón, claro, é moi difícil imaginar un futuro nesas enclaves, non? Pero penso que aí habería moito futuro. En nada, só iso, douche a palabra, Darío. Sí, eu creo que moitísimo futuro. Concretamente, ás veces, eu creo que moitísimo máis que no urbano, no tema do... E que moito se fala, perdón, Darío, que na ciencia ficción moito se fala dos problemas dos planetas en sí, de abastecemento e tal, e sorpréndeme de que as sociedades do futuro, isto é un tema no que Interstellar, por exemplo, afonda, non? De que non precisamos enxeñeiros, precisamos xente que saiba plantar campos de trigo ou de millo ou do que fose, non sei se me explico, pero iso sí que me pareceu super pouco afondado na película, non? Pero moi super interesante na idea esa de que por aquí vai o futuro, de ter ali, de plantar plantas e que crezcan ben cando non conseguimos que crezan, non?
En ese sentido tamén de Martian, non? Que estiven estes días con ela lendo, que xa o puxen por aí. O heroe da película, o protagonista do libro, película, o que queirades, é un experto en plantas, non? O que a idea, todo o que xira alrededor da película ou da novela é plantar en patacas en Marte, que me parece maravillosa idea. Vai diso, non? De conseguir agricultores, non enxeñeiros. E isto non quero destruir enxeñeiros, nin quero matar a ningún, pero a fondo nesa idea ás veces, non? De que se esquece a xente de que realmente o sector primario chamase primario por algo, non? Porque realmente o final é o que nos vai levar a calquer sitio antes que o resto, para ben e para mal, vaya. Darío, perdón. Digo que hai un cómic que se chama Transmetropolitan, que se ven non é detective, o sea, non é un detective o protagonista, sí que ten que ver sí que considero que é bastante detectivesco, porque o protagonista, que se chama Spider Jerusalem, é un personaje, o sea, a mí pareceme a hostia, porque é un personaxe bastante guai, o tipo, e o que a construción da personaxe e tal é bastante guai. De feito, recomendo bastante este cómic, porque, bueno, un pouco un tipo que é periodista gonzo, que fíxose como super famoso no seu momento por unha serie de artigos contra o presidente dos Estados Unidos, e despois de facerse famoso como que vaise de retiro espiritual a que o monte, e chega o tipo cunha barba xigantesca con moitísimo pelo e tal, ata que bueno, logo é calvo, non? O tipo que afeitase a cabeza e tal, está sen barba. É un pouco como unha especie de thriller político onde o tipo comeza a ver cousas relacionadas co que unhas eleccións dos Estados Unidos de América, non? Bueno, é bastante cyberpunk no que é a ambientación, porque, bueno, unha cidade así grande e tal, hai así, ves un pouco a sociedade. Está moi guai porque trátase tamén o racismo, o tema dos chanchullos políticos e tal, bueno, o protagonista parece dos mellores que lín nun cómic, sen dúbida algún. Así que os recomendo nese aspecto, porque utiliza como é o periodismo gonzo, non? No canto dun detective, utiliza un periodista gonzo, non? Que ven a ser un pouco unha especie de detective, ao fin e ao cabo, non? Ves un pouco, pois, como vai avanzando o tema, non? Entón, nese aspecto, sí que considero que é bastante interesante o que é o cómic, sobre todo para ver a estética, que é moi interesante, que eu creo que é premonitoria en algunhas cousas, de feito. É de Warren Ellis, que non sei se coñecedes, pero é un... É guai, a conexión entre o xénero xornalístico e o detectivesco, que moitas veces estruturalmente son super semellantes. Moi semellantes. Penso, por exemplo, no caso de The Wire, onde directamente hai unha tempada que é sobre xornalismo, porque poden empregar as mesmas técnicas para contar as historias. Totalmente, a nivel narrativo. É que eu creo que ao final o detective xornalista é a palabra verdade, non? O tema concepto de verdade, o que quere vender. A idea, o obxectivo é descubrir a verdade, non? Entón, están correlacionados brutalmente o tema no sentido ideario, non? De un por un lado, outro por outro, ao final coinciden nesa historia. Isto falo da ficción, na realidade xa sabemos que non é problema, non vos preocupedes polo tema das profesións aquí, como eu digo, pero é certo que na ficción é demasiado idéntico, inclusive, diría eu, Ás veces costa distinguir cando hai un xornalista, incluso pasa algunhas series ou pasan algúns temas de pero é policía ou é detective ou é xornalista, non? O tema é o que dice de Wire, que directamente aplica unha tempada ao tema e non é... Tamén teño que dicir que antes dixen que o cómic era cyberpunk, é post-cyberpunk, non cyberpunk. Menudo fallo, Darío, por favor. Non timos matar. Estás vivo, non imos matar polo tal. Rodicio, non sei se queres te aportar así algunha chega final de idea ou... Non sei como imos de tempo, se estamos xa moi fora ou... No, bueno, por iso digo, algunha chega final, se alguén queres, Albas, esa Rodicios, bueno, vos xa sabedes que sodes, o sea que non vos digo os nomes de todos, pero se alguén quere apuntar algo máis aí de final, pois temos aquí 5 minutiños 10 para rematar. Ou... Pois como peche, mira, máis que como peche, igual un pouco como promesa dun futuro baleiro. Hai un día que me gustaría falar sobre algunhas cousas dos westerns, que penso que igual tamén poderíamos falar un día,
Aí aquí a conexión sería pola vía dos sheriff, non? Quería falar, bueno, apuntar básica así rápido a figura do Josephus Miller na serie de The Expanse. Non sei se a nosa amada audiencia coñecerá The Expanse, pero basicamente é unha serie onde está ambientada nun universo onde a raza humana pois puido expandirse precisamente por todo o sistema solar, habitan Marte e o están terraformando, nese proceso de terraformación Marte máis ou menos independizouse da Terra, e logo hai unha especie de colonias económicas en diferentes satélites dos planetas do sistema solar e no cinturón de asteroides. E no cinto de asteroides. En un deses cintos, o sea, no centro de asteroides hai unha colonia que se chama Ceres, onde vive pues, unha cantidad de poboación xa o suficientemente grande como para que asimilemos como unha cidade, non? O que falábamos antes de que os mecanismos de control de masas, non? E un detective dentro da policía de Ceres é Josephus Miller. Podemos falar moito de Josephus Miller, en xeral podemos falar apuntar para quizáis nun futuro baleiro falar sobre os sheriffs, pero para conectalo co que estábamos falando dos detectives, penso que é interesante a figura de Josephus Miller porque non é realmente un policía, senón que é unha especie de mercenario de seguridade contratado por unha empresa privada que é a que se ocupa deses asuntos nesa colonia. Entón, realmente non forma parte do aparataxe do Estado, pero por vía dun contrato administrativo, supoño, ten capacidade para empregar a forza, disparar a xente e deter a xente e tal. E isto penso que é interesante para falar da figura do sheriff como unha especie de detective particular que é cando o Estado non está moi imposto nun sitio en concreto. No caso clásico dos westerns, pois onde chega a fronteira norteamericana, no caso de Expanse, onde chega a fronteira de ata onde chegou a raza humana no sistema solar, nese caso do cinto de asteroides, non? Agora que falas deste tema da policía privada, militar dunha empresa, estou a dar de conta de que non falamos da que seguramente sexa a mellor obra de detectives de ciencia ficción da última década, que é Disco Elysium. Aí está, tenemos que dedicarlle un monográfico inteiro para ela. Monográfico. Pensei no antes, cando empezamos a falar en xeral do tema, non? E pensei, hostia, aquí non se meteu a Disco Elysium, distopía, claramente futuro, tal. Eu creo que Disco Elysium o tema é que molaría algún día facer algo transversal incluso a que cheiraba pa o mellor que lle dediquedes, un par de directos ao rol, non? A aventura en PC se pode ser algún día, non? Para que a xente teña tamén aí un trasfondo, porque a aventura é impecable, é unha auténtica pasada, sí que paga a pena falar, sobre todo porque, bueno, sí, somos detectives en Disco Elysium, ¿no? Sí, en noir totalmente, 100%. Totalmente. Todo o que estamos a falar aquí, todo iso é aplicable además de un xeito, eu creo, brillante, é mesmo original, ¿no? Mesmo fresco, mesmo, bueno, diferentes adxetivos positivos cara a Disco Elysium, porque ademais está creado en países do oeste, ¿no? Co cal somos fans, o sea, intrínsecamente do show. Pois monográfico prometido, eu vou tomar nota agora mesmo. Queda prometido aquí, cando saia para Play 4 ou algo así, que ainda non lo deben, creo, e ainda está como para sair por algún lado, algún rollo destes de directo, cando cumpre un aniversario ou algo así, temos que facer. Bueno, non sei se queres aportar algo máis. Darío, perdón. Unha cousa de The Expanse, que, bueno, aparte de ser unha das mellores series de ciencia ficción dos últimos anos, para min, sí que é certo que comeza como unha serie detectivesca e ti dis, isto que é unha serie de detectives tal ou que... E despois vai como evolucionando a outra cousa totalmente distinta. Entón, móleme moito porque comeza como a pequena escala, pero que logo é a gran escala, non? Entón iso mola bastante. Sí, é guai porque mira de novela de detectives a novela de piratas. Unha cousa, sí, tal cual, é divertido. É curioso que diste aí do detective do pequena escala, non? Que ao final o detective, claro, digo porque sempre hai excepcións e tal, pero soe estar centrado a pequena escala ao final, non? De o caso temos que resolvelo nunha cidade, nun pobo, nun non sei que, ou nunha historia concreta, non? De tal, non é algo como un Star Wars, non? O sea, non temos aí o concepto de brutal e absoluto de space opera, inda que se poida mezclar, mesturar con outras historias. Hai simplemente unha cousa que engadir, a última, se queredes, ou a penúltima, sí, que hai un xogo que se chama KGB,
que é de aventura gráfica na que ti eres un detective da KGB e tes que solucionar un crime pero nun tempo determinado. Entón, se non o solucionas ese tempo, é super chungo o xogo, e se non solucionas vas a Siberia. Entón, Hostia, que guapo. está bastante guapo o xogo, a verdade. É do 92, que é o peor de todo, pero está moi guapo. O xogo é bastante complicado, ademais. Pois nada, pois ata aquí é o tema do Baleiro Perfecto de hoxe. Eu tamén, como Pablo, dixo aquí un día o do futuro de falar de Expediente X. Algún día espero que os meus compañeros quieran falar largo e tendido de Mulder e Scully, porque para min é unha serie que curiosamente mestura todo o que falamos aquí, non? Ao final, ciencia ficción, fantasía, non? Colle todos os mitos máis ou menos populares e reconvérteos en casos. Eu creo que o mellor poderíamos algún día facer algo con iso. Mais a cousa aquí é rematar hoxe por hoxe o Baleiro Perfecto, enterralo fríamente aquí nun arquivo digital ata dentro de 15 días, que cando os restos mortais terán acceso a él. E nada, dedicarlle aquí unhas palabras a, como sempre, a Alba, Rodicio, Pablo e Darío por estar aquí. Eu son Charlie, Carlos, como que irades, e igual respondo os dous nomes. E nada, vémonos dentro de 15 diñas, máis ou menos, así, depende. Bueno, aquí os baleiros xa sabes que o tempo é un pouco complexo, pero non importa. Aburiño, biquiños apertas e saudiños. Abur. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan.